Este dispositivo policial evita que ningún vehículo ou peón transcorra pola ponte de Santa Marta en Pontarnelas ou pola estrada que discorre por debaixo. O motivo son os danos estruturais aparecidos no viaduto. A Xunta traballa na zona para coñecer as causas deste incidente. Por suposto, destinar todos os medios materiais e humanos para esta actuación, e de xeito xa temos unha empresa constructora por emerxencia ali traballando, expertos en estruturas inspeccionando a obra xa actuación de xeito inmediato no día de hoxe. A zona está acordoada para garantir a seguridade da veciñanza. Para o tráfico de vehículos xa se recomendan rutas alternativas. Primeiro, seguridade. En ese sentido, do punto de vista da seguridade, pois tomouse a decisión acertada do peche da ponte. Segundo, pois ofrecer unha alternativa de tráfico viable e axeitada, que estamos, bueno, pois, ultimando para que sexa alternativa máis sinxela e factible e segura a día de hoxe. Saben que a alternativa de mobilidade é a estrada antigua e non hai unha longitude de desvío alternativo é pequena. Os técnicos manteñen as investigacións para coñecer se existe risco de derrubamento. A Consellería advirte que a ponte non se reabrirá ata que non haxa risco cero. De logo que non nos informaron dunha porcentaxe se é risco alto, risco baixo da situación, o que queremos é que sexa risco cero de falta de seguridade para as persoas, e por eso procedemos ao corte. Como digo, o asunto prioritario é a seguridade e ter unha alternativa de tráfico a mobilidade. Esas dúas cuestións son prioritarias, xunto pois coas medios económicos para a rehabilitación e para identificar as causas. O que queremos é risco cero de falta de seguridade para as persoas. Unha vez establecidas as causas dos danos, a Xunta traballará nas tarefas de reparación da ponte. Haberá que agardar as investigacións para coñecer as causas desta incidencia nunha ponte tan nova, xa que foi construída no 2017.